Tras a caída do Imperio Romano no 476, que marca o inicio da Idade Media, comeza un período escuro para o reino suevo. A falta de fontes historiográficas impídenos coñecer o que aconteceu en Galicia ata o 550, ano en que volvemos ter noticias do reino suevo que nos falan dunha fase de esplendor. Coa axuda de investigacións arqueolóxicas recentes, realizadas por toda Galicia, neste capítulo buscaremos pistas para reconstruir este período escuro que abarca case 80 anos. A partir do 550, dispoñemos de numerosas fontes que nos narran un período de florecemento cultural e intensa actividade política impulsada pola chegada do bispo de Braga, Martiño de Dumio, en alianza coa monarquía sueva. Asistiremos ao fascinante proceso de cristianización de Galicia, un territorio que na época era considerado pola Igrexa un reduto do paganismo. Tamén indagaremos no desenvolvemento dunha das herexías máis polémicas da historia, o priscilianismo, que se estendeu particularmente por todo o territorio do Reino Suevo de Galicia. Esta segunda fase do Reino Suevo de Galicia comeza coa caída do Imperio Romano no ano 476. Para a historia foi tradicionalmente o momento en que termina a Idade Antiga e comeza unha nova era, a Idade Media. Pero por que se denomina Idade Media? Esta división en períodos xorde a partir do século XVI, durante o Renacemento. Neste momento eran conscientes de que estaban a vivir unha época nova, e tamén eran conscientes de que había unha Idade Antiga formada polo período de Grecia, Roma, Exipto ou Persia. Había un período que estaba no medio. Como decidiron chamarlle? Idade Media. É unha periodización tamén, hai que decilo, europea, eurocéntrica. Non hai Idade Media en África, non hai Idade Media en Sudamérica, non hai Idade Media en China. A historia fana dende Europa os europeos. As investigacións arqueolóxicas están a revelarnos cada vez máis datos dun período que tradicionalmente permaneceu oculto. Parece que neses anos escuros precisamente estaría o máis importante, o que se nos escapa. Ese proceso mediante o cal estas dúas poboacións condenadas a entenderse vanse fusionando, van achegando, van desenvolvendo estruturas políticas, sociais comuns e, digamos así, desa insegura e violenta mestura, pois ao final xurde unha armonía, un fondo social común. Cando volve a abrirse o telón no ano 559, os 90 anos despois, a situación é radicalmente distinta. É un reino pacífico onde coexisten xermanos e galaicos en paz nun proceso de unificación alrededor do catolicismo, un importante desenvolvemento cultural, económico, político e social. Os investigadores están a achar pezas soterradas ou ocultas en pecios afundidos nas zonas costeiras que falan dun período de expansión do comercio en Galicia. Arqueolóxicamente estamos vislumbrando unha situación moi próspera, sobre todo no ámbito costeiro, ¿no? Seguramente a estabilidade política axudou perfectamente ao desenvolvemento deste comercio e que este territorio era especialmente unha porta de entrada, unha porta ao camiño, unha porta de entrada cara a outros territorios máis norteños que poden ser todas as illas británicas, a Francia Atlántica ou o mundo escandinavo, ¿no? A veces non estamos falando de conexións directas, pero era fácil que chegase un produto, pues eso, desde Constantinopla, desde a actual Estambul, ata Lugo, por diferentes escalas mercantís, ¿no? Por previo paso por Roma ou previo paso por outros portos do Mediterráneo. Era moi fácil acceder a produtos de miles e miles de kilómetros nese momento. Era un mercado, podíamos falar que era un mercado global. Eles nos aportaban viños, nos aportaban textiles, libros litúrxicos, incluso algunhas cousas exóticas como paxaros, todo tipo de mercancías manufacturadas, caldeiros, ponderais, o sea, pesos, sillas, todo ese tipo de pezas de moi boa calidade, de alta calidade que viñan de manufacturas orientais, ¿no? E tamén baixelas, todo tipo de repertorio cerámico. Que viñan a buscar? Pois posiblemente lle atraía do noso territorio os metais, ¿no?
o noroeste é rico especialmente nun metal que é moi apreciado en todo o Mediterráneo, que é o estaño, e que non hai en moitos territorios. Nesta zona podríanse abastecer perfectamente dese estaño para producir elementos en bronce. Prodúcese neste momento unha deforestación grandísima en todo o monte galego que vai marcar moito a paisaxe que vemos hoxe en día, non? Están utilizando a madeira para algo, e ademais hai minería e metalurxia volve a recuperar o punto que tiña no Imperio Romano. Neste momento, a situación xeopolítica en Europa Occidental ten como protagonista o Imperio Bizantino, que se expande polo Mediterráneo Occidental, levando a cabo unha ofensiva contra o reino visigodo de Toledo e outros povos bárbaros non católicos, como os vándalos e os ostrogodos. No ano 554, o emperador bizantino Justiniano logra ocupar unha parte do sur da Península Ibérica, aumentando o cerco militar sobre o reino visigodo de Toledo. Este conflicto tería reducido a presión militar sobre o reino suevo por parte dos visigodos, permitindo un período de maior estabilidade e progreso no reino galego. A alianza entre a monarquía e a Igrexa Católica vai permitir un certo período de esplendor do reino suevo a mediados do século VI e até a final do reino. Isto é motivado porque San Martín de Dumio, probablemente ese orixen panonio, de onde eran os suevos, foi un elemento importante no proceso de conversión ao catolicismo dos reyes suevos, porque en ese momento tamén que se produce con San Martín de Dumio a conversión de todo o pobo dos suevos. No ano 313, proclamouse no Imperio Romano o Edito de Milán, que poñía fin ás persecucións contra os cristiáns e convertía o cristianismo, na súa vertente católica, na relixión oficial do imperio. Foi unha asociación entre poder político e religioso que perdurou prácticamente ata os nosos días. El cristianismo es una religión que nace del judaísmo, nace en Judea, que Jesús nunca pensó, bueno, no sabemos muchas de las cosas que pensó, pero desde luego nunca se pudo imaginar que lo que él defendía pudiera un día llegar a convertirse en una religión universal. El cristianismo en sus orígenes se parece mucho a las religiones orientales, a los cultos mistéricos. Es una religión que, a diferencia de las religiones politeístas, es una religión que pide mucho a sus seguidores y da mucho. Primero, promete una resurrección, lo cual ya era mucho, porque en el ámbito del paganismo es muy raro, y además es una religión comunitaria que ayuda a las personas que la conforman, es decir, ellos se llaman hermanos y hermanas, es una religión de la fraternidad. En un mundo como era el mundo antiguo, donde no existen las ayudas sociales, un mundo lleno de violencia, de miseria, había grupos de personas que se sentían muy atraídos por este tipo de religiones. Lo que había sido un movimiento, primero muy pequeñito, y que había ido progresando poco a poco, pero siempre en los límites de la marginalidad, cuando los emperadores se hacen cristianos y favorecen al cristianismo, se convierte en una religión de masas. Por eso somos nosotros cristianos. O cristianismo é unha auténtica revolución ideolóxica. É revolucionario ideolóxicamente. Nos seus oríxenes, o propugnar que todos os homes son iguales, é unha sociedade esclavista, onde há persoas que non teñen dereito a ser persoas, que son considerados como animais, é unha revolución. Cando chegan os suevos a Galicia, a comezos do século V, o proceso de cristianización atópase nunha fase de implantación e desenvolvemento. Neste momento, en Galicia persiste unha diversidade de cultos e prácticas ligadas ao paganismo e á tradición romana. Por que se expande tan facilmente? Porque há un fenómeno que vai ligado ao cristianismo, que é o proselitismo. Proselitismo significa que penetra a través das élites, a partir do século IV. Que as élites, a xente que ten un estatus social e un poder económico importante, son a correa de transmisión dese cristianismo. Por lo tanto, esas mismas élites van a ser os que nutren os cargos. Os obispos, os primeiros obispos, son personaxes que teñen un poder económico e social moi, moi importante. Outra cosa é que se convirtan por convicción
ou por interés económico ou por ambas as dúas cousas, probablemente. Pero eso é o que nutre, non? Entón, por que vai ter poder? Porque xa tiñan ese poder, porque moitos dos individuos que van exercer ese papel xa tiñan poder. San Martín de Tours, ou no caso de San Martín de Dumio, ou de Frutuoso de Braga, eran xente que tiña moito diñeiro, que tiñan terras. Xa no século VI, na segunda fase do reino suevo, grazas á estabilidade política e a alianza entre a Igrexa e a monarquía sueva, conseguiríase estender con máis forza a cristianización por todo o territorio. Este proceso foi impulsado pola chegada no 550 de Martiño de Dumio, considerado o apóstolo dos suevos. Para fusionar dos metales non basta con calentalos e pegalos, é necesario utilizar a veces un elemento de aleación, por exemplo, o chumbo, que é máis blando e tal, e utilizas como unha especie de pegamento. Canto menos, a Igrexa Católica é o elemento de aleación que xunta estas dúas sociedades, estas dúas culturas diferentes e hostiles e busca un espacio común e unifícaos. Por iso é moi importante tamén a figura tan singular e tan curiosa dese personaxe que é un pouco, se utilizamos a metáfora da boda, que é o contraínte, que casa a galaicos e a suevos para que constitúan un matrimonio feliz e teñan descendencia en común. Martiño de Dumio chegou a Galicia procedente de Panonia, actual Hungría, unha rexión fortemente romanizada, co obxectivo de evanxelizar unha zona que seguía sendo considerada pola Igrexa un reduto do paganismo. Martiño foi o responsable de converter o catolicismo ao rei suevo Carriarico e con él a todo o pobo de Galicia. No olvidemos que se había oído hablar de Galicia y esta Galicia conservaba todas estas ideas paganas todavía, idólatras, etcétera, etcétera, pues es un buen sitio para hacer la evangelización correspondiente, convertir de nuevo al cristianismo a aquellos que todavía quedaban paganos, sobre todo en esta esquina del territorio hispano. Onde o cristianismo topa moi serios problemas de penetración é no mundo rural, hasta tal extremo que a palabra contraria a cristiano ven sendo pagano. Pagano significa originariamente en latín o habitante do campo, cun sentido despectivo, como se podría decir, pailán ou de aldea, ¿no? En la antigüedad ya decían que la religión era algo que la gente inventaba para tratar de solucionar sus carencias y sus problemas. Eso es lo que pensaban también los intelectuales. ¿Y qué problemas tiene alguien en la vida diaria cuando está en el campo? Pues tiene los problemas de la cosecha, los problemas de las tormentas, de los relámpagos. En regiones rurales, como era mayoritariamente Galaica, aunque tenía sus grandes ciudades, hay muchas creencias arraigadas que tienen que ver con la vida natural, que venía de la época prerromana. Los dioses aquí tienen sus propios nombres, que no son los dioses más conocidos de los romanos, y es una religión muy ligada a la vida agraria y a los problemas de la naturaleza, que tratan de resolverse con unas creencias que están atadas a la tierra. San Martiño ven a convertir os suevos e facer do reino suevo un estado oficial católico e tamén a intentar convertir o auténtico cristianismo, a meirande parte dos cristiáns galaicos que seguirían sendo cristianistas, e incluso os paganos. Prisciliano era, bueno, de sus datos biográficos sabemos muy poco. Sabemos que era un obispo, por tanto pertenecía a la élite de la Iglesia. Era una persona culta, se sabe también por sus textos que seguramente era una persona de la nobleza de la época, que sentía que el compromiso religioso del mundo eclesiástico de su tiempo no era suficiente para sus anhelos. Y entonces presenta una propuesta ascética muy rigurosa, muy exigente, que está basada sobre todo en la lectura de los textos sagrados, de las escrituras y también de otros textos que eran apócrifos y de dudosa ortodoxia en la iglesia de su tiempo, y también pide a sus seguidores, para sí mismo y para sus seguidores, una vida de una estricta rigurosidad en cuanto al ayuno,
en cuanto a la alimentación, una vida de oración y un compromiso, como decía también desde el punto de vista de la comunidad, muy fuerte. El cristianismo de los orígenes es una religión muy comprometida, porque nosotros hoy, que somos cristianos, mayoritariamente en Occidente, somos unos cristianos que tenemos un compromiso muy débil con el cristianismo. Hay personas que no practican nunca. En la antigüedad no. El cristianismo es una religión mistérica, muy exigente, muy demandante, que tiene un sentido de la comunidad muy fuerte, y los cristianos están muy comprometidos. O priscilianismo desenvolveu unha mensaxe cristián tamén recollendo elementos considerados non cristiáns pola Igrexa oficial, decía, isto non é cristianismo, pero que se achegaba moito pois a cultura do rural, por exemplo, as celebracións ao aire libre, por exemplo, a integración do grupo familiar e das mulleres nas celebracións, esas acusacións que se fan de que consideraba sagrados os animais, as plantas e tal, porque todas eran creación de Deus, ese que se chama ileomorfismo. É dicir, ese culto á natureza, por exemplo, pois engancha moitísimo coa bella religiosidade, co bello misticismo dos nosos devanceiros, castrexos, célticos ou galaicos, non? El mensaje de Prisciliano tiene dos niveles. Un nivel para la mayoría, muy sencillo, es el mensaje de Jesucristo. Este mensaje puede hablar a todo el mundo, ¿sí? Y Prisciliano habla con carisma, con convicción. Es un hombre del corazón. Y tiene un otro nivel para los más espirituales, los más avanzados en la fe. Una herejía, desde el punto de vista de la Iglesia, es una desviación de una doctrina que se considera verdadera. Es decir, la heterodoxia es lo que se separa de lo que era la tradición de la Iglesia, es decir, la tradición apostólica. Tenemos un mensaje original, en teoría, que es el mensaje de Jesús, transmitido a través de los apóstoles, y ese es el mensaje puro. Cualquiera que se separe entra en el terreno de la heterodoxia. ¿Qué problema tenemos? Primero, que no conocemos el mensaje de Jesús, no lo conocemos a ciencia cierta, porque Jesús no escribió nada, y los textos que tenemos sobre él son de una generación posterior, o a veces 2 generaciones posteriores. Por tanto, no existe la ortodoxia. La ortodoxia se forja a partir de la heterodoxia. La heterodoxia ha hecho mucho bien a la Iglesia, porque si no hubiera habido herejes, vamos a asumir la acusación de herejía a Prisciliano, no se habría producido un debate fuerte sobre la doctrina. Por tanto, la ortodoxia que nosotros conocemos hoy se ha construido a partir de la disensión. En realidad, las acusaciones de heterodoxia tienen que ver con los conflictos de poder. El heterodoxo es el que pierde. En la historia de las religiones, ahora hablamos de cristianismo, hay ganadores y perdedores. Los que ganan son los ortodoxos, los que pierden son los heterodoxos. A medida que vanse consolidando estructuras xerárquicas para controlar o territorio, a medida que vai progresando o cristianismo, ten que ir controlando o territorio. Entón ten que ir habendo vescos, ten que haber obispos, ten que haber diáconos, ten que haber sacerdotes, ten que haber o exército da Iglesia, nun senso metafórico, por suposto, ¿no? Entón, eso implica que ten que irse construindo unha estructura xerárquica e ten que haber unha reglamentación e, polo tanto, todo aquilo que se salga desa reglamentación é considerado herético. Entonces, la reacción de la Iglesia fue muy rápida porque ve a Prisciliano como un gran competidor. Es alguien que se va a llevar a sus adeptos y se está llevando a su lado a gente, por ejemplo, de la nobleza, que ahí detrás hay prestigio social y hay riqueza. Y si junto a esto te sigue la plebe, pues los obispos lo vieron como un rival. Ese é o problema, él era antiserárquico. Ese é o problema de Prisciliano. Por exemplo, Prisciliano decía que podía haber un obispo en calquer sitio. Si, imagínate, a Roca, se aquí hubiera unha aldea, pues para Prisciliano, por exemplo, aquí podría haber un obispo. Era antiserárquico. Nun momento no que a Igrexa está intentando consolidar, ou inicia un proceso de consolidar unha estrutura xerárquica, alguén va contra esa xerarquía. Lóxicamente va haber un afrontamento de poder
E o máis doado nese momento para condenar a alguén, porque era a morte absoluta, era a herexía. La Iglesia estaba ya fuertemente jerarquizada. Son los obispos los que controlan la información, controlan el poder, los que te absuelven, los que te enseñan. Pristiliano lo que propone es una lectura directa, una comunicación directa entre el individuo y lo sagrado. Y esto es muy fuerte, es muy potente, porque a lo largo de toda la historia del cristianismo siempre ha habido estos grupos carismáticos que se salen del control de la jerarquía. Al final, todos ellos han acabado siendo marginados, de una manera o de otra, porque la jerarquía eclesiástica, vamos a hablar así de la Iglesia convencional, es controladora. Controla fuertemente y no le gusta la disensión y no le gusta la libertad y no le gustan las mujeres, que representan la parte más sexual, la parte más liberadora, digamos, de las experiencias humanas. O priscilianismo é, ante todo, un movimento ascético de carácter gnóstico que o que busca é volver ás orixes. Nas orixes da mensaxe evangélica está moito a idea da igualdade entre homes e mulleres a nivel espiritual e a nivel religioso. Entonces, nesa volta ás orixes enténdese que se lle concedera ás mulleres un papel fundamental. A xerarquía eclesiástica que se estaba conformando, sobre todo nese momento, é a que se convirte nunha estructura fundamentalmente patriarcal. Cuando un predicador habla con su corazón de manera auténtica, la gente femenina está muy influenciada por este mensaje. Prisciliano piensa que el Espíritu Santo puede visitar un hombre como una mujer, no hay diferencia para Dios. Y Prisciliano sigue los mensajes de Jesucristo en los evangelios y de esa manera, para él, una mujer puede profetizar, puede anunciar algo sagrado. Esta capacidad para atraer a las mujeres, que seguramente que ayudaron mucho a su movimiento, como estaba ocurriendo en otros movimientos así ascéticos del Mediterráneo, lo pusieron bajo sospecha o por lo menos dieron a sus oponentes argumentos para incidir en la heterodoxia de este líder del cual se decía que era un personaje que atraía a mujeres con fines sexuales. Estas acusaciones de naturaleza sexual eran muy comunes en la antigüedad y podían destruir la reputación de un personaje. Esto se hizo con Pristiliano, de una manera muy injusta, creo. No ano 380, algúns bispos impulsaron un xuizo contra Pristiliano en Zaragoza. Todo o movimento foi condenado, pero na práctica a sentenza non puido aplicarse xa que Pristiliano contaba con apoios importantes na sociedade. O pristilianismo continuou estendéndose e Pristiliano viaxou ata Roma para defender o seu culto ante as máximas autoridades religiosas. Buscaba o apoio eclesiástico, pero non o logrou. Convencido da súa inocencia, finalmente decidiu apelar á autoridade do emperador romano. Al final el movimiento verdaderamente estaba removiendo la vida eclesiástica, no solo de una provincia de Hispania, sino que estaba afectando ya al occidente de una manera severa. Pristiliano, desde luego, acudió al poder imperial porque estaba convencido de que no se merecía esa condena. Si hubiera tenido dudas, no habría ido al emperador, porque ir a apelar al emperador te ponía en riesgo de una sentencia, como le ocurrió. Él estaba convencido de que no había hecho nada que fuera execrable. Y yo también estoy convencida de ello. Era un tipo de cristianismo elitista, como era el de los agnósticos, atractivo, más intelectual, sin duda alguna, que lo que era la media de los cristianos de la época y desde luego la media de los obispos, que la inmensa mayoría de ellos eran profundamente ignorantes.
Lo que me fascinó con Prisciliano es que es un gran místico cristiano. Y este místico, su carisma, su bondad, sus escritos también me fascinan, porque es un hombre de gran valor espiritual, y pienso que para mi vida personal el estudio del priscilianismo de manera indirectamente ha cambiado mi vida. No puedo mirar el cristianismo de la misma manera que antes. Mi manera de mirar a los demás, ¿sí? Más tolerancia, no juzgar todo el tiempo, ¿sí? ¿Quién soy para juzgar? Pero honrar a los demás. ¿Cómo son? No quiero cambiarlos. Su mensaje es un mensaje de amor, es el mensaje de Jesucristo. Y bueno, lo esencial es conocer lo que pasa del otro lado del espejo. Varios bispos de Occidente, como Martín de Tours ou o propio Papa Siricio, criticaron duramente o proceso xudicial a Prisciliano. Tras a súa morte, o movemento continuou expandíndose por Galaequia e a chegada de Martiño de Dumio no 550 relaciónase coa necesidade por parte da Igrexa Católica de erradicar a influencia do movemento e de outras prácticas pagás en Galicia. Un personaxe moi singular, mistura de misioneiro, fundador monástico, político, repoblador e incentivador da agricultura. Os seus mosteiros desenvolvían técnicas agrícolas. O que asoma a través das diversas fontes que nos falan da Galicia do século VI, é dicir, da segunda fase do reino suevo, esa unha Galicia, un reino institucionalmente moi asentado, cunha monarquía asistida por concilios, unha división que nos deixa ver con moita nitidez o parroquiale, é dicir, un mundo bastante moi ben organizado. O Parroquiale Suevum, elaborado por Martiño de Dumio, é un documento que recolle a estruturación eclesiástica en parroquias. Non hai outro documento da época en todo o occidente latino que ofreza unha fotografía tan precisa da administración eclesiástica dun territorio. O Parroquiale Suevum foi valorado por un historiador francés, Pierre David, xa nos anos 40 do século XX, como unha fonte documental da que non hai outra comparable en todo o mundo occidental naquele momento. A fonte é relativamente breve e realmente consiste nunha enumeración das sedes episcopais e das subdivisións parroquiais, imos chamar así, aínda que non se corresponden co que hoxe nos entendemos por parroquia, senón por unha entidade máis ampla, unha parroquia ampla, ou uns arciprestados, ou algo así, ou as comarcas de Galicia. E entón é simplemente unha enumeración. O reino de Galicia se subdivide desta maneira. É moi interesante porque estamos nunha época en que a documentación en toda Europa pois é escasísima, e non hai outro reino en Europa do que se poda establecer a división administrativa con esta fidelidade co que se pode establecer en Galicia. A estruturación actual de Galicia non somente eclesiásticamente, senón poboacionalmente, simbólicamente, xeográficamente en parroquias, parte dos concilios de Braga deste impulso que dá San Martiño de Dumio. A estruturación básica da poboación de Galicia se debe a este período e a este momento. Lo que se está viendo desde la arqueología que estamos haciendo en nuestro proyecto, el impacto tan fuerte que supuso el cristianismo, este cambio cultural en el noroeste, a través de una explosión de imágenes, de materialidad cristiana. El entorno del Sil es donde está el Crismón de Quiroga, que es un elemento único a nivel de Europa occidental. El Crismón de Quiroga es un elemento también de riqueza, de exposición de esa riqueza. O Crismón de Quiroga, pola súa cronoloxía, que
principio do século V. Non ten paralelo ningún, nin na Península Ibérica, nin fora da Península Ibérica. E ten tamén a característica de unha lenda, unha inscripción. Esta lenda é moi interesante porque indica un desapego das riquezas. É unha lenda que está falando de que as riquezas non é o importante, digamos que é un pouco máis o cultivo, o espírito ou outro tipo de elementos máis que as propias riquezas. Está nos indicando unha ideoloxía vinculada ao cristianismo, pero non un cristianismo como o que vamos a topar con San Martín de Dumio, senón un cristianismo incluso máis vinculado cos ideais que representaba Prisciliano. Por eso, algúns autores falan de que esta lenda e que o propio Crismón, o propio lugar, podría estar vinculado con estes lugares asociados aos priscilianistas. Laudas de estola, como esta topada en Tui, Pontevedra, nunca se atoparan fora do territorio de Galaiquia. Por iso considéranse tradicionalmente laudas suevas. A súa interpretación, con todo, debe enmarcarse no profundo proceso de estruturación do territorio impulsado por Martiño de Dumio. Martiño de Dumio mantiña unha estreita relación coa élite sueva. Quizáis a súa orixe de Panonia, actual Hungría, puido ser un elemento máis para xerar esa proximidade, xa que é un dos lugares de procedencia do pobo suevo. O Formulae Vitae Honesta, escrito por Martiño, é un libro de recomendacións éticas destinadas ao mozo rei suevo, Miro. A Fórmula Vitae Honesta, que son o que significa fórmulas para unha vida honesta, é un texto moi particular de San Martín de Dumio, porque forma parte dun xénero que vai ser moi importante logo na Idade Media. É un libro de ética, é unha guía máis ética, son unha serie de recomendacións éticas importantes, xenéricas, pero que é o feito que é tamén importante do punto de vista histórico, que é escrito para un monarca, para un monarca suevo, que mostra, polo tanto, ese contacto directo e tamén a influencia da Igrexa, de San Martín de Dumio, pero en realidade da Igrexa sobre a monarquía. Xeralmente pensamos que os reinos bárbaros tienen que ser moi bárbaros. E, en cambio, todo o que lle recomenda Martiño de Dumio a Miro é dun humanismo enorme, dunha enorme delicadeza humanista. Martiño de Dumio tamén foi o impulsor de dous concilios celebrados na cidade de Braga, convocados para asesorar o rei sobre como actuar ante os principais problemas da sociedade galega. Con gran presenza da xerarquía eclesiástica galaica, estas asambleas demostran que a realeza sueva estaba completamente unida á Igrexa á hora de gobernar o territorio. Os concilios normalmente aquí na Península Ibérica a maior parte dos concilios celebráronse en Toledo. Cando se celebraban noutro lugar facíase porque había que resolver problemas nese lugar. Entón, os concilios que se fan en Braga é porque a Igrexa consideraba, así é certo, que había algúns problemas importantes a resolver na Galaica. E un dos problemas que hemos falado de forma recurrente é o priscilianismo. O que se proíbe é que se fai. Se ti proíbes que se faga tal cousa que se está facendo. Entón, a través do que se proíbe nos concilios, nos sabemos, por exemplo, do punto de vista religioso, como era a liturxia en Galicia, que se facía misa con leite, que se facían banquetes perto das tumbas dos difuntos, é dicir, vemos a través desas prohibicións o reflexo de como era a sociedade galaico-romana. Nas actas do primeiro concilio de Braga atópanse condenas concretas a prácticas relacionadas co priscilianismo desde os seus comezos, como abstención para comer carne. El priscilianismo es un movimiento ascético y a esta época el ascetismo es un corriente religioso muy corriente, ¿sí? El ascetismo cristiano, el de Prisciliano, pero los otros, hay un
hay prácticas de alimentación muy rigurosas. Y bueno, sabemos que no es necesario comer carne cuando estamos en una dimensión ascética, porque la energía de la carne es difícil por controlar el comportamiento después. El vino de la misma manera, pero Prisciliano no fue un especialista del vegetarismo, por ejemplo. Es las prácticas habituales de esta época. A obra máis conhecida de San Martiño é De correctione rusticorum, para correxir os rústicos, os paisanos, os pailáns, os paifocas, no que denuncia toda unha serie de, o que, claro, lo considera, pois, creencias infundadas, restos de paganismo, supersticións. Nos está facendo unha descripción aínda de supersticións, de crenzas de paganismo que aínda se mantiñan no mundo rural. A parte, probablemente, de resquicios que quedaban aínda do priscilianismo. A cristianización de Galicia tamén se percibe na resignificación de soportes materiais de época romana e prerromana. Esta ara topada en súa torre de Ambía, en Ourense, consagrouse logo de borrarlle o texto pagán que contiña anteriormente. É unha evidencia visible da implantación dunha forte ortodoxia no medio rural, coa chegada de San Martiño de Dumio. Esta loita contra o paganismo, que foi unha preocupación constante para Martiño de Dumio, tamén impulsou a reinterpretación de templos procedentes do mundo galaico romano. Aproveitar como no judo, non? Aproveitar a forza do contrario, non? Pois isto é exactamente o mesmo, non? Se ali temos un templo e ali vai a xente, e ali a xente cree que pasa algo máxico, e o que eu propoño é igualmente máxico, pois aproveito o sitio, o único que teño que facer é cambiar un pouco a cabeza da xente e teño todo o traballo feito, non? Antes la Bóveda, dun punto de vista patrimonial, é un edificio moi singular. Há unhas pinturas que algunos autores durante bastante tempo situaron en época tardorromana ou en época paleocristiana, é dicir, no momento do reino suevo. E o que temos ali ha sido interpretado tradicionalmente como un ninfeo. Un ninfeo é basicamente unha estructura cultural de tipo religioso dedicado ao culto das ninfas. A auga é un elemento moi importante, non só para o cristianismo, polo que significa do punto de vista do bautismo e o ritual da agua, pero tamén para os romanos. O culto da agua ou as ninfas, que está atopámoslo tamén en Auria, en Ourense, a varias aras dedicadas ás ninfas, é un pouco o que sería o senso originario de Santa Eulalia de Bóveda, non? A transformación dun espacio cultural ou de culto religioso pagano dedicado ás augas nun senso cristiano, aproveitando a propia significación que ten a auga tanto para a poboación local dun punto de vista pagano, pero con unha lectura ou un código interpretativo xa cristiano ligado a toda a idea do bautismo e a pureza, a purificación que significa a auga. O cronista da época que elabora unha crónica que narra acontecimentos que se están producindo no mesmo momento que el o está vendo, nos di que despois de executado Prisciliano e os seus discípulos, os corpos foron recollidos e trasladados a Galicia e sepultados nun lugar no que a xente despois, un lugar que hoxe non sabemos cal sería, o que a xente, considerando a Prisciliano un mártir, acudía en peregrinación, e que entón se formou un centro de peregrinación ao redor dun lugar no que foi sepultado Prisciliano con varios máis.
E isto deu lugar no século XIX a que un eclesiástico francés, Duchesne, propusese que en realidade non é Santiago quen está enterrado en Compostela, senón que sería Prisciliano e os seus discípulos, unha vez que a Igrexa oficial decidiu que ese sepulcro ao que acudía xente en peregrinación pois vai a ser integrado dentro da ortodoxia que estaría representada no século IX por Santiago. A reinterpretación de determinados elementos é unha constante na historia, no período suevo e noutros períodos da historia. Por lo tanto, é perfectamente plausible que poda haber ese elemento que posteriormente sexa reinterpretado. De feito, todo o tema de Santiago é utilizado polos monarcas asturianos para justificar a expansión territorial, a reconquista. Santiago ven moi ben, entón o feito de que os monarcas primeiro construía Alfonso II a Basílica e sucesivamente foran otorgando direitos e privilexios a Santiago ata chegar ao devoto de Santiago. Cada cidade conquistada tiña que pagar un canon á Catedral de Santiago e durante moito tempo, non? É dicir, que há un interés económico, há un interés político. Entón, perfectamente poderías haber atopado o sepulcro nun momento determinado ou esa área funeraria e que poda haber sido logo reinterpretado como a chegada do corpo na barca de pedra, que, bueno, son todo cousas, basicamente nunha barca de pedra non vai flotar, non? It is very unlikely that any relics of any apostles are actually in Europe when they did not even die there, or, well, St. Peter at least, he actually died in Rome, and it's probable that his relics were kept there, but Santiago did not die in Santiago de Compostela. Sobre mártires y reliquias, en la Edad Media se crearon gran cantidad de fábulas. Hay bastantes mitos sobre esta cuestión. Entre ellos, el mito más potente es que Prisciliano pudiera estar enterrado en la Catedral de Santiago. Bueno, de esto no tenemos ninguna certeza. A Igrexa Católica non considera dogma de fe que haxa que creer que estaba o apóstolo Santiago ali. Moi destacados eruditos e incluso santos da Igrexa Romana dixeron que eso era moi pouco fiable e chegaron a santos e tal e cual. É unha creencia popular. Ti, si queres, crees e si non. Os mitos sirven para moito. Hai unha corrente combatidora de mitos como Quixote combatía aos xigantes inexistentes, ou seja, que era un combate inútil. Toda a sociedade ten mitos e gran parte da coherencia e da consolidación dunha sociedade se fai sobre mitos. Os mitos son a veces os ecos lonxanos. Hai sucesos, acontecementos, sobre todo os que máis se nos escapan. Na arqueoloxía, na historia documental, na historia social, pois a veces nos escapa que pensaba a xente, que sentía, como vivía. A veces o mito é un eco lonxano que nos trae, aunque moi distorsionado, o sonido do pasado. E toda a sociedade tivo sempre necesidade de explicarse a si mesma. E como se explica durante moito tempo? A base de mitos. Entón, eso tamén é válido, aí non se pode desprezar. A mí gústame moito que neste período o ritual funerario cambia completamente. O período inmediatamente anterior, o período romano, temos uns rituais moi variados. En Xoval, por exemplo, as tumbas normalmente son individuais e teñen algo de cerámicas ou algún obxecto asociado. Mentres que cando nos movemos o período suevo é un cambio drástico. As tumbas están en orientación oeste-este, case todas. Hai moita reutilización do espazo. A posición dos corpos é moi... Bueno, nos chamamos de cúbito supino, que é barriga para arriba. É moito máis parecido que vai ser o mundo medieval que chega ata hoxe en día. E este é o punto de inflexión.
Acháronse numerosas tumbas relacionadas co pobo suevo en diferentes zonas centroeuropeas, en Galicia, Mérida ou mesmo Túnez. Nelas atopáronse depósitos funerarios con todo tipo de pezas de gran valor arqueolóxico e historiográfico. Algunhas pezas, como as atopadas en Repsela, Hungría, fálannos do uso de xoiaría antiga tardoantiga por parte da aristocracia feminina bárbara do século V. Outras tumbas como as atopadas en Mérida e datadas durante o reino suevo conteñen elementos que nos remiten directamente á monarquía. A presenza de nenos e nenas nelas convérteas nun misterio. Todo apunta a que estamos probablemente ante o que se chama princesas suevas, así tamén podíamolo chamar, moi perto da propia monarquía ou da familia do monarca. É interesante porque é a primeira vez que aparecen inhumacións deste tipo, con estes elementos, nesa cronoloxía. E non sabemos que Mérida foi, durante uns anos, prácticamente 10 anos, a sede do poder suevo, con Requila, que é o pai de Requiario. Entón, o feito excepcional de atopar estas tumbas, e que son, además, tumbas dunha muller xoven, e pois tumbas dun neno e de nenas que teñen estos elementos de vestimenta que son únicos porque non hai ningún paralelo na Península Ibérica, fainos pensar por obxectos similares atopados noutras zonas que podrían ser individuos, sí, obviamente, dunha élite, deso non hai ninguna dúbida, individuos que entérranse dunha forma completamente diferente ao que faría un romano ou unha romana, pero completamente diferente porque non atopamos ningún paralelo nin antes nin despois deste tipo de elementos, pero tamén que, aparte de ser unha élite, o tipo de obxectos concretos indícanos que é, inda encima, unha élite por riba dunha élite. En 1741, achouse unha lauda en Pontevedra do ano 624 que contén a inscripción Ermengondis. 6 xeracións antes, no 474, unha muller foi enterrada en Túnez. Nese momento territorio dos vándalos e a súa lauda contiña a inscripción Ermengón Suaba. Trataríase dunha muller que quixo deixar claro na súa lápida que, a pesar de vivir entre os vándalos, ela era suava. Gardan algunha relación Ermengón e Ermengondis. Poderían pertencer á mesma familia sueva. Coa decadencia da hexemonía bizantina, o godo Leovigildo impulsou desde o ano 572 ofensivas militares contra o reino suevo co obxectivo de integralo no reino godo de Toledo. O monarca arrinconou os suevos lanzando campañas militares durante varios anos, deixándolles en posibilidades de expandirse territorialmente. No ano 585, na cuarta campaña militar, Leovigildo ataca directamente a rexión costeira entre o Douro e o Miño, asestando a puntilla definitiva e liquidando definitivamente o reino suevo de Galicia. O teólogo e historiador Isidoro de Sevilla, considerado o home máis sabio da súa época, sentenciou: destruído o reino dos suevos, pasou a ser dos godos. É unha serie de campañas que fai Leovigildo e das que temos, ademais, precisamente algúns testimonios a través das moedas. Temos unha serie de moedas que teñen a lenda Vitoria, ou Victoria Emérita, en Mérida, en Tude, é dicir, há unha serie de moedas que son o testimonio da conquista, porque fan mención a esa victoria sobre distintos povos en esas distintas zonas do norte. O que fixo de alguna forma foi rodear o reino suevo, foi eliminando estos primeiros ou conquistando estos primeiros povos que estaban fora do reino suevo para aillar completamente o reino suevo e digamos que a campaña final directamente contra o reino suevo que é no ano 585. No? E Juan de Víclaro, que é un cronista e godo tamén, o godo de orixen, que relata as campañas de Leovigildo. No? Pero foi eso un pouco un proceso de consolidación do poder total do reino godo na península, aniquilando ou destruindo todo o que era a oposición, non?
Analizar períodos como o do Reino Suevo, descoñecidos para a gran maioría da sociedade, é unha das funcións que ten a historia como parte das ciencias sociais. Nun momento histórico no que a tecnoloxía está a impulsar unha gran transformación en moitos sectores e ámbitos da sociedade, preguntámonos: para que serve a historia? Como poden axudarnos as humanidades para enfrontarnos aos retos do século XXI? No entenderíamos bien lo que ocurre en el mundo moderno si no supiéramos qué ocurrió en el mundo antiguo, porque aunque los romanos están muy lejos de nosotros, han pasado 2000 años de historia, desde Prisciliano, 1600 años de historia, pero los problemas que tenía la sociedad de finales del siglo IV, de principios del siglo V, no son muy diferentes en el ámbito religioso a lo que nos ocurre a nosotros ahora. Si esto lo trasladamos al mundo de Prisciliano, que es de lo que estamos hablando aquí, es exactamente lo mismo. Prisciliano era crítico, sus fieles eran críticos porque eran exigentes, leían los textos y podían decir no a las cosas. Y eso es muy molesto para la jerarquía, porque la jerarquía eclesiástica es conservadora y quiere perpetuarse. Y esos movimientos son desestabilizadores. El pensamiento crítico lo es. Por eso es tan apasionante también. Sen dúbidas, as letras sirven non para ter uns coñecementos máis ou menos eruditos, senón para iso, para potenciar o espírito crítico. Se non temos un espírito crítico, de nada nos serve sumar 2 máis 2, e que non serve absolutamente para nada. E no noso mundo, que nos movemos é un mundo de sociedade, onde é certo que hai procesos matemáticos que son claros e evidentes, pero nós traballamos cos seres humanos. As humanidades traballan co ser humano que ten moitas facetas, que é un ser poliédrico, que é un ser complexo. Por iso non todo é 2 máis 2, por iso moitas veces falar de seres humanos é falar de cousas moi complexas onde funcionan as emocións. Nos vemos na historia a importancia das emocións, vemos esa importancia do coñecemento, de como a xente se sitúa no mundo en función dos seus propios coñecementos. Non se trata simplemente de xerar máquinas productivas para o capitalismo, senón de construir sociedade, e as sociedades son os individuos. Nos tratamos e interrogámonos polos individuos. Manteño a esperanza sempre, senón non podería traballar nesto, de que o coñecemento do noso pasado nos abra a perspectiva. Polo menos nos abra a perspectiva e nos dé unha visión cada vez máis cabal do que é a nosa sociedade, porque a historia non para e o presente prácticamente é algo que non existe, verdade? Existe o que se foi acumulando no pasado e o presente é un instante. A recuperación da identidade é o primeiro elemento para a construción dunha sociedade democrática. É dicir, o escravo empeza a deixar de ser escravo no momento en que é consciente da súa identidade como persoa. E mentras non saiba que ele é tan persoa como amo, vai seguir sendo escravo toda a vida. ¿Por qué necesita la sociedad de expertos en historia? Precisamente es por esto, porque nos permite herramientas que nos permiten cuestionar ciertos posicionamientos y cierto statu quo. En entender que la sociedad no es así porque sí, y que las injusticias y el que no haya sociedades plenamente democráticas, que no haya sociedades plenamente igualitarias, tiene un proceso, surge de algún sitio. Los análisis históricos sempre evidentemente poden estar condicionados de alguma maneira políticamente, ideolóxicamente. A persoa é unha persoa, un ente social, e portanto está, digamos, de alguma maneira empapado, ¿no? E non é totalmente libre, ¿no? Sempre está condicionado e somente está condicionado, pero creo que se hacemos unha visión crítica dos feitos históricos e, por lo tanto, a historia en ese momento acaba por converterse nunha ferramenta útil para a actualidade, ¿no? Porque te aporta esa conciencia crítica, ¿no? Esa conciencia crítica que hai que ter como cidadán, ¿no? Esa é posiblemente esa é a gran, ¿no? A gran, digamos, a gran labor de historia, ¿no? We have had to acknowledge after the history of the 20th century that it is impossible to write objective history as an individual. Objective history, or more or less objective history, can only exist if a lot of different people write this history, discuss it, and then consensus can form, which is bigger and broader than anything that a single individual story can do. The Austrian poet Ingeborg Bachmann once said, history teaches all the time, but we don't listen. Maybe she has been too harsh about people,
But I think it's true. We need to listen to history teaching us, and we shouldn't be satisfied with simple answers. Answers are usually more complicated, and we should be able to face complicated answers to a question. Precisamente, nunha sociedade como a actual, que temos esta disponibilidade de información e de difusión da información e de chegar a información, o que hai que facer é chegar a información de calidade e controlar a calidade desa información. Lóxicamente, pois, hai historiadores que son profesionais ou arqueólogos ou especialistas, pero tamén calqueira hoxe en día pois, pode construir ese discurso. Pois eu creo que iso é algo que é preciso controlar a calidade dese discurso. Porque canta máis calidade teña, e calidade eu refírome canto máis obxectivo dentro da medida do posible sexa, son os elementos que lle podes ofrecer a xente para que ela se faga a súa propia opinión. Tú tes que ser tamén honesto. E se de algo non sabes, tes que dicir, pois non teño ni idea, e non pasa nada. Uno necesita conocer sus orígenes. Y alguien quiere conocer a sus padres, a sus abuelos, a sus bisabuelos. ¿Para qué? Para entenderte a ti mismo, para no estar huérfano. Y la historia te libera de la orfandad, te hace sentirte en tu lugar, en tus orígenes, te hace sentirte bien, seguro. Y si uno es optimista, te puede ayudar a ver el futuro sobre no unos pies de barro, sino unos pies muy sólidos. Te da seguridad. Aún desde el punto de vista global, un pueblo que conoce su historia tiene un futuro en sus manos, un futuro mejor.